4.300 plazas, tanto de personal estatutario sanitario como personal funcionario da Administración Xeral e personal docente, o que vai a alumbrar a oferta de emprego público para o ano 21. 1.203 plazas de personal estatutario do Servicio Galego de Saúde, unhas 1.491 plazas pertencentes á Administración Xeral da Xunta de Galicia, e o que vamos a propoñer na Mesa Sectorial de Sanidade é unha oferta pública de emprego no entorno de 1.600 plazas no ámbito de educación, que vamos a propoñer na Mesa Sectorial de Educación. Sen esquecer que no ámbito educativo están pendentes, como recordarán, 3.654 plazas do pasado ano, que xa teñen data para os seus probas, que son entre o 19 de xuño e o 23 de xullo. Por tanto, digamos que na docencia vamos a actuar en 5.258 plazas. Unha parte delas xa convocadas da oferta pública que non pudo celebrarse, máis outras que convocamos a partir de agora, unha vez que pasen pola mesa sectorial, que estarán no entorno de 1.600 plazas. Un tema tamén importante, segundo tema importante que queremos poñer en valor, son os 44,3 millóns de euros que adicamos a intentar insertar laboralmente a 16.000 persoas que se atopan en situación de desemprego a través de 1.100 cursos, o co obxeto de mellorar a súa formación orientada hacia a inserción laboral. É un presuposto récord, supón un 23% máis de presuposto que o pasado ano e supón uns 40% aproximadamente máis de alumnos, 5.800 alumnos máis e outro 40% de cursos, uns 300 cursos máis que nas pasadas convocatorias. Ben, como ven sendo habitual, despois de dar a coñecer os dous temas importantes do Consello, vamos a darlles a última información que temos no relativo á pandemia. 2.185 casos activos pola pandemia da COVID Galicia, aproximadamente 48 menos que fai 24 horas. 28 persoas atopan nas unidades de cuidados intensivos, un 90% menos que no pico da pandemia, 145 están en hospitalización convencional, cando chegamos a ter máis de 1.200 persoas hospitalizadas, xa estamos en 145, e o resto 2012 atópanse recuperándose nos seus domicilios. 113.554 galegos xa pasaron a viriases da COVID e, por lo tanto, superaron esta enfermedade. Lamentablemente, 3 falecidos nas últimas 24 horas, chegamos xa a 3.363 persoas falecidas pola COVID no último ano. Estamos a comprobar que, dende que podemos incrementar a vacinación, nas residencias de maiores a mortalidade baixou de forma drástica. Galicia sigue a ser a comunidade autónoma peninsular con menor porcentaxe de falecidos por 100.000 habitantes. Con datos de onte, o número de falecidos en Galicia por 100.000 habitantes está en 86 falecidos, prácticamente a metade da media de España, que está en 160 falecidos por 100.000 habitantes, con comunidades autónomas que superan os 200 falecidos por 100.000 habitantes. Galicia, insisto, é a comunidade autónoma peninsular con menor taxa de mortalidade. Un dato que cobra aínda máis valor, tendo en conta que Galicia é unha das comunidades, xunto con todo o noroeste, empezando por Extremadura, Castela e León, Galicia, Cantabria, País Vasco, Asturias, Aragón, das comunidades máis embellecidas de España, e a pesar diso, seguimos tendo a taxa de mortalidade un ano despois máis baixa de todo o Estado, de toda a península. Os datos comparativos, a taxa 7 días estamos en 31,7 por 100.000 habitantes, menos da metade que no conxunto de España, que supera os 77,6 días. Taxa a 14 días, estamos en 67, a media de España está en 167 e hai comunidades autónomas que superan a taxa de 300 casos por 100.000 habitantes. En canto a ocupación hospitalaria, na UCI temos porcentaxe de patoloxía ocupada nos aforos UCI o 3,21%, 6 veces menos que a media estatal, que está no 20% de camas ocupadas UCI por patoloxía COVID, e en hospitais, en planta, estamos no 2,1% de camas ocupadas fronte aos 7,2% da media de España.
Por tanto, seguimos observando os índices e o mix de todos eles en estabilidade. En estabilidade antes da Semana Santa, en estabilidade durante a Semana Santa e en estabilidade unha vez finalizada a Semana Santa, no día 4 finalizado o domingo que pechou a Semana Santa. Seguimos, por suposto, pendentes de todo o que está a ocurrir, das novas cepas. Evidentemente, a británica xa está confirmada como a variante mayoritaria, inmensamente mayoritaria, pero descubrimos algunha cepa de persoas que normalmente veñen de outros países. E tamén estamos pendentes de facer o balance global unha vez que teñamos un período de 8, 9 días finalizada a Semana Santa. Por tanto, o próximo martes, día 13, faremos un balance e o mércores, día 14, probablemente concretemos cal é a opinión do Comité Clínico e o Servicio Galego de Saúde do Goberno en relación co sistema de seguimento da COVID a partir do 14 de abril, unha vez avaliados os datos completos da Semana Santa. Seguimos actuando, non lles oculto a nosa preocupación, porque estamos de novo ante as portas dunha situación de incertidume, unha vez que o presidente do Goberno anunciou a finalización do estado de alarma e, polo tanto, a non existencia de cobertura legal para tomar decisións que afectan a mobilidade, a dereitos fundamentais e a actitudes ciudadanas. Tras un ano de pandemia, o Goberno sigue sin poñer en marcha unha legislación específica e as comunidades autónomas, a inmensa maioría, que levamos pedindo un ano unha legislación específica para a pandemia, pois estamos como estábamos fai un ano. É dicir, sin ningunha legislación de cobertura específica, salvo o estado de alarma. Isto acaba de confirmalo o Consello de Estado no informe que o Goberno solicitou para avaliar o posible recurso de inconstitucionalidade contra a Lei Galega de Pandemias. Bueno, observamos que nin establece unha legislación específica para a pandemia, nin deixa a comunidade autónoma que teña a súa propia legislación para paliar o vacío legal que se vai a producir unha vez finalizado o estado de alarma. Nos pensamos que non é de recibo, evidentemente, ese recurso e por eso, onte, o vicepresidente primeiro solicitou formalmente ao ministro Iceta unha convocatoria urxente da comisión mixta para avaliar e poñer en común os informes da Avogacía do Estado e os informes da Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia e poder avanzar sin xudicializar unha lei que o que pretende é cubrir o vacío legal da legislación sanitaria española. Creo, ademais, que é necesario, en primeiro lugar, pensar na convocatoria de unha reunión da Conferencia de Presidentes. É necesario facelo porque todos os presidentes estamos preocupados cal vai a ser o noso límite competencial e as nosas ferramentas legais para seguir xestionando a pandemia a partir do 9 de maio e é necesario tamén para que o Goberno nos fale en serio dos plans de vacinación e non decir unha cousa hoxe e mañá que se cree unha enorme discusión interrogante como pasou o día que o presidente Sánchez anunciou datas concretas de vacinación e ás menos de 24 horas se tuvo que reunir o Consello Interterritorial para disminuir a idade da población tributaria de unha das vacinas máis importantes coas que estamos a traballar. Este tipo de situación creo que merece a pena, insisto, avalialo nunha conferencia de presidentes que levamos bastante tempo, desde o mes de xullo, se recordo mal, prácticamente sin evaluar. Tuvemos unha moi concreta coa señora van der Leyen, pero non para tratar os temas da pandemia e os asuntos sanitarios. Aproveito para pedir disculpas aos cidadáns polos vaivéns e polas informacións contradictorias e polas decisións que se están producindo en relación coa vacina de AstraZeneca. Comprenderán que isto non é unha competencia das comunidades autónomas, pero sí somos as comunidades autónomas as que estamos gestionando a pandemia e, por lo tanto, o lamentamos profundamente. Esperemos ir concretando nos próximos días maior información, a decisión a partir de onte. De momento, a vacina AstraZeneca dispensala solo a maiores de 60 anos. Concretamente, entre 60 e 65 anos. Hai máis días, a Comisión de Vacinas do Consello Interterritorial seguirá avaliando
esta situación. Os medicamentos teñen efectos secundarios, as vacinas tamén. Esta vacina é un medicamento máis e esos efectos secundarios hai que avalialos dado que se están dispensando a totalidade da población, polo menos a unha parte moi importante da población europea e da población mundial con esta vacina AstraZeneca. Pois ben, ata aquí esta análise puntual a data de hoxe da pandemia. Seguimos con temas relativos á mesma e aprobamos 3 expedientes de adquisición por 9,1 millón de euros de distinto material de laboratorio e de distinto material en xeral para loitar contra a pandemia. Concretamente, 3,4 millóns de euros para a área sanitaria de Santiago Barbanza, 3,1 millón de euros para a área sanitaria da Coruña C e 2,6 millóns de euros para a área sanitaria de Ferrol. Se trata de material sanitario, material de laboratorio, de kits de detención da COVID, etc. Seguimos prestando axuda aos sectores máis castigados pola pandemia. Recordarán que nesta mesma tribuna informamos da segunda convocatoria do bono turístico, 6,8 millóns de euros. Tamén informamos do bono Activa Comercio, o que vamos a mobilizar 55 millóns de euros con descontos de 30 euros por cidadán que queira ese bono, desconto para comercios de proximidade. Tamén aprobamos un programa Renove de electrodomésticos que mobilizaremos 10,5 millóns de euros para chegar a 20.000 fogares. Un programa de terrazas para a hostalería, uns 11 millóns de euros para financiar 80% dos gastos de mellorar a terraza, de expandir a terraza ou de poñer unha terraza no caso de que a hostalería concreta non a teña. E, ademais dos plans de rescate que están neste momento pois xa co 52% do segundo plan de rescate pagado. Levamos 39 millóns de euros pagados do segundo plan de rescate, que se suma aos 80 millóns de euros pagados no primeiro plan de rescate. Estamos concretamente no 52% de pago, pagamos xa 14.384 solicitudes por un importe de 39,3 millóns de euros. Pois ben, hoxe lle toca o turno a un novo bono Enerxía, PEME e Comercio. Financiamos con 3 millóns de euros pensamos 1.000 PEMES e autónomos aproximadamente, mobilizaremos 5 millóns de euros, aforrarán 300.000 euros na factura enerxética a estes negocios cada ano, reducindo un consumo de 3.300 megavatios ano e mantendo 70 postos de traballo. Sacamos estos 3 millóns de euros de diñeiro público mediante sistema de concurrencia competitiva. Intensidade 80% da axuda, 6.000 euros por beneficiario, como máximo. Ademais, estos 6.000 euros se poden percibir cun anticipo do 50% no momento da presentación da axuda, sin presentar avais. A que se poden destinar estas axudas? A mellora da envolvente térmica mediante toldos ou láminas de control solar ou térmico, a renovación de equipos de iluminación interior ou exterior, a mellora das instalacións eléctricas, a renovación de equipo como cafeterías, lavalouzas, lavadoras, secadoras, instalación de sistemas domóticos para o uso eficiente da enerxía. O prazo comeza o 14 de abril e finaliza o 30 de xuño. E vamos a facer inmediatamente as autorizacións das solicitudes en función do crédito. Cantas as primeiras terán, evidentemente, máis posibilidades e, por tanto, estos 3 millóns de euros que mobilizan 5 millóns volven a sumar, levamos máis de 200 millóns de euros adicadas a estos sectores do comercio e da hostelería, tanto na versión de autónomos como de microempresas. 205 millóns de euros. Ben, acabamos tamén de aprobar un acordo, primeiro de España, coa asignatura de Comisións Obreiras e UGT para establecer como podemos indemnizar aos funcionarios que teñen un incremento sustancial do seu traballo como consecuencia da xestión de fondos europeos. Evidentemente, hai un esforzo de xestión, presentamos 354 proxectos por un importe aproximado de 20.000 millóns de euros de investimento e en función dos fondos que se vayan autorizando
concedendo a Galicia, pois haberá unha maior incremento da presión, sobre todo a presión administrativa, porque estes fondos teñen un prazo para licitar, para executar, para acreditar, en definitiva, un traballo administrativo bastante potente, ademais do traballo administrativo normal de calquera área do goberno. Creamos grupos de traballo destinados á xestión dos proxectos que financien os fondos. A prioridade é cos propios empregados públicos da Consellería. No caso unha Consellería teña moitos fondos e os empregados públicos sexan insuficientes, pediremos voluntarios de outras consellerías e o que facemos é aprobar unha compensación económica unha vez asinado o acordo con Comisións Obreiras e UGT na mesa de negociación. Informamos tamén do nomeamento de Tomás Otero Ferreiro como presidente do Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma, que sustitúe o letrado Santiago Valencia Vila, que a petición propia solicita volver a formar parte da estructura da asesoría xurídica xeral como formaba anteriormente a este nomeamento. O novo presidente, licenciado en Dereito, naceu no ano 74, é funcionario do Corpo Superior da Xunta de Galicia no ano 2001 e tamén é funcionario de Administración Local con habilitación de carácter nacional. Xa formaba parte do Tribunal Administrativo de Contratación Pública, era un vogal, agora pasa a presidente unha vez que o presidente solicita o cambio de responsabilidade para volver aos seus antigos escenarios laborais na asesoría xurídica xeral. Dous acordos en materia de cultura. Asinamos un convenio coa Federación Galega de Bandas de Música. Agrupa a 90 formacións e 4.800 instrumentistas federados. Vamos a realizar con eles un mínimo de 94 concertos dentro da programación do Xacobeo 2021. Son 400.000 euros que vamos a investir neste sector para posibilitar a continuidade do funcionamento de un sector moi castigado pola crise, que é o sector dos músicos, e ademais tamén para cumplimentar o noso programa Xacobeo. Van a realizar 94 concertos. Supoño que a partir do mes de xullo, entre xullo e setembro, vamos a ver o que a pandemia nos deixa, e tamén posibilitará a convocatoria das 5 categorías do 14º concurso galego de composición e digitalización do traballo das bandas populares. Da música popular nos vamos a un convenio coa Asociación Amigos da Ópera da Coruña por 200.000 euros para a programación lírica nesa cidade. Incrementamos un 33% ese convenio, tamén con fondos do Xacobeo. Nos meses de setembro e outubro concentrarán a maior parte das actividades para organizar neste ano 21 e nos vamos a financiar 2 espectáculos musicais, 2 óperas, Payasos e Partenope, que son as óperas que financia a Comunidade Autónoma con estos 200.000 euros dentro da programación lírica da cidade da Coruña. Investimentos en materia de infraestructuras físicas. Sacamos un contrato moi potente, 133 millóns de euros para os próximos 4 anos, co obxecto de manter en bo grado de conservación os 5.400 kilómetros de estradas titularidade da Comunidade Autónoma. Un contrato para os próximos 4 anos supón unha subida do 15% sobre o contrato dos 4 anos anteriores. Sacamos 7 lotes, como ven sendo habitual: Coruña Norte, Coruña Sur, Lugo Norte, Lugo Sur, Provincia de Ourense e Pontevedra Norte, Pontevedra Sur. As características deste traballo de 133 millóns de euros é a conservación ordinaria dos 5.400 kilómetros, máis a viabilidade invernal de toda a rede de estradas da Comunidade Autónoma. Os contratos garanten disponibilidade de recursos humanos e técnicos dedicados exclusivamente á conservación de 262 profesionais e 67 máquinas para garantir a correcta execución. Creo que o nivel de conservación das estradas autonómicas se compara con ventaxa con os niveles de conservación das estradas estatais, das estradas provinciais ou das estradas municipais. Para isto, evidentemente, hai que priorizar a conservación. 133 millóns de euros que deixamos obligados para exercicios posteriores e que, por tanto, renunciamos a facer obra nova
a cargo de disminuir o grado de conservación da obra xa executada é unha forma de xestionar as infraestructuras públicas que nós levamos así durante 12 anos e pensamos que é a mellor forma para manter a rede viaria en condicións óptimas de conservación e, por suposto, 100% viables durante a maior parte dos 365 días. Seguimos con infraestructuras. Autorizamos expropiacións para unha nova senda peonil nos lugares de Pardavilla e Cadro, no concello de Marín, para conectar o núcleo co ecoparte de Marín. Ben, só é unha obra de uns 650.000 euros na PO 313. Se trata de facer unha senda peonil, ademais de instalación dunha nova marquesiña, de parada de bus, de un novo espazo para regularizar o cruceiro existente, conecta con outra senda peonil que fixéramos tamén neste concello, a que vai do núcleo de Coirado a Pardavila, e teremos unha senda entre esta e a que vamos a executar agora de 3 kilómetros que entra dentro do plan de sendas do Morrazo cun importe total na Península do Morrazo de 4,5 millóns de euros. Tamén infraestructuras en materia de abastecemento de auga, Concello da Estrada, 715.000 euros, núcleos de Tabeirós e Nigoi, 80%, Xunta de Galicia 20%, Concello. Licitamos para darlle máis calidade de auga a 12 parroquias que teñen dificultades, sobre todo na época do verán, e vamos a executar unha obra en 10 meses aproximadamente e, por tanto, a estación de tratamento de Iriz que capta no río Umia vamos a conectala con todas estas parroquias, con estas 12 parroquias para garantir o suministro axeitado de agua potable. Vamos ao Concello de Avión, na provincia de Ourense, e tamén facemos unha obra de infraestructura de 185 millóns de euros, co mismo réximen, 80% Xunta, 20% Concello, e vamos a conectar o saneamento do Sifón e de San Vicenzo o colector xeral de Avión, por tanto tamén a parroquias máis dispersas nese concello ourense. Seguimos no ámbito das obras. Licitamos un contrato de consultoría para realizar estudos ambientais para obras de dragaxe en 31 peiraos de titularidade autonómica. Adicamos 1,3 millóns de euros para este contrato de inxeniería. Se trata de estudar 31 peirados na comunidade autónoma as necesidades de dragaxe e unha vez que vayamos tendo esos documentos de execución material de obra e presuposto axeitado, iremos licitando os dragaxes que temos concretados como necesarios. Neste momento estamos executando dragaxes por un importe de 11 millóns de euros. 8 actuacións de dragaxe están neste momento en licitación e outras en execución como en tramitación previa como o dragaxe do Porto de Ribadeo e de Cariño. Tanto Ribadeo como Cariño só, esas dúas obras supoñen un importe de 5,5 millóns de euros. Si les interesa o número de portos, os podemos decir, senón, podemos trasladarlo despois da rolda de prensa aos 31 portos nos que vamos a estudiar os documentos de inxeniería necesarios para proceder á dragaxe dos mesmos. Pasamos ao ámbito rural, seguimos apoiando os consellos reguladores e de indicacións xeográficas protegidas. 600.000 euros para o ano 21, son 25 consellos reguladores, a media entre 12.000 e 34.000 euros, en función da dispersión de área xeográfica de denominación, do peso dos ingresos respecto aos gastos totais e do peso dos custos de personal. Con isto vamos a pretender financiar os custos de persoal, o alugueiro dos locais, tamén os gastos de electricidade, auga, telefonía, desplazamentos, manutención, etc. Se trata de seguir apostando pola calidade e de empezar con maior intensidade, se cabe, a reforzar a marca Galicia, Galicia Calidade, destinada cada vez máis a poñer en valor os produtos do sector primario e, concretamente, os produtos dentro da denominación de orixe e indicación xeográfica protexida. Vamos aos ámbitos educativos e sociais. E sanitarios. Adicamos 5,8 millóns de euros para financiar as asociacións que se ocupan de atender a 13.000 persoas con distintos trastornos aditivos.
A Asociación Cidadá de Loita contra a Droga, a CLAT, a Coruña, 1,6 millón. Asociación Ferrolá de Drogodependencias, 930.000 euros. Asociación Cidadá Alborada de Vigo, 1,5 millóns. Cruz Vermella de Lugo, 617.000. E a Fundación Monte do Gozo, 947.000. Así como a Asociación Erguete, con 150.000 euros. No ámbito da política social, discapacidade, levamos dende o ano 9 un incremento de 25% das plazas de discapacidade financiadas con fondos públicos. Estamos en 5.400. E duplicamos o presuposto. No ano 9 dedicábamos a discapacidade 65 millóns e este ano estamos xa en 126 millóns de euros. Pois ben, o que se trata é de distribuir estos cartos e hoxe firmamos convenios, 13 convenios, con outras tantas federacións e entidades de atención á discapacidade intelectual, 8,2 para os integrantes do CERMI, que son COGAMI, FADENGA, Federación de Asociacións de Persoas Xordas, FEAFES, de Atención á Enfermedade Mental, DON Galicia, Autismo Galicia, ASPACE, Parálisis Cerebral, FEGADACE, Dano Cerebral e FAGAL, Atención ao Alzheimer. E outras 4 entidades fora do CERMI, que son ASPAIN, Personas con Lesión Medular, Asociación Galega de Atención Temperá, Special Olympics e Federación Enfermedades Raras e Crónicas. Tamén damos un anticipo do 80% e estamos custodiando e atendendo dentro das nosas posibilidades non só os 13.000 personas con non só o colectivo de discapacidade, estas 5.400 plazas, senón tamén a todo o que supón as familias e as persoas que supoñen un universo de máis de 51.000 persoas relacionadas coa discapacidade física e intelectual en Galicia. Facemos un novo convenio co Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia por 337.000 euros para atender as vítimas de violencia de xénero mediante apoio psicolóxico aos seus fillos e tamén os homes con problemas de control de violencia. Estímase que vamos a atender a unhas 1.000 personas neste ano 2021. Levamos atendidas desde o ano 2009 a 8.448 personas. 5.208 mulleres víctimas de violencia, 1.849 menores, fillos destas mulleres, 285 membros da contorna familiar e a 1.106 homes que participan no programa Abramos o Círculo, homes que teñen problemas en relación á violencia e que son, a maioría dos casos, os causantes da mesma. En educación, incrementamos un 12% os convenios que destinamos ás 3 universidades para financiar os seus gastos cando acuden os recursos de supercomputación para realizar traballos científicos os investigadores que traballan nas 3 universidades galegas. Un acordo en materia de patrimonio histórico, un novo BIC, Ben de Interés Cultural, categoría de monumento, en nivel de protección integral, Igrexa de Santa Cruz no Incio. Esta igrexa foi proxectada polo arquitecto José Luis Fernández del Amo. Estamos falando de un templo construído entre o ano 1961 e 1963. É unha arquitectura que forma parte do movimento moderno en Galicia e no resto de España e ademais declaramos 40 bens do interior tamén de especial interese patrimonial. Estamos falando de 24 bancos deseñados polo propio arquitecto que fixo o proxecto constructivo da igrexa, 2 confesionarios, unha pía bautismal, outra de auga bendita e o altar principal, entre outros. Acabamos de concluir tarefas de conservación nesta igrexa. Levamos investidos 130.000 euros neste pasado ano, agora xa o declaramos BIC. Levamos 70 BICs declarados dende a entrada en vigor da Lei de Patrimonio Cultural e temos un total de 748 BICs declarados en Galicia. Facemos un convenio coa Fundación Catedral para financiar o Centro Internacional de Acollida de Peregrinos instalado na Rúa Carretas, no Concello de Santiago. Dedicamos 162.000 euros para este ano 2021 para financiar o Centro Internacional de Acollido Peregrino
que concentra, como saben, toda a expedición das Compostelas que se dan cando os peregrinos finalizan o Camiño de Santiago e que acreditan a última etapa ata a catedral. Se financia o funcionamento do centro, a capela, o espazo de actos que ten este recinto que rehabilitamos, tamén un punto de información ao Camiño, espazo para asociacións xacobeas, a biblioteca, etc. En definitiva, intentamos acoller con mellor entusiasmo a todos os peregrinos que a pé chegan ao final do Camiño. Asunto relevante. Aprobamos un decreto para regular o informe de avaliación dos edificios ao tempo que se crea o rexistro galego deste tipo de informes. Se trata de inscribir no rexistro previa acreditación de informe elaborado por técnico competente a todos os edificios que teñan unha antigüidade superior a 50 anos. Esta é a norma autonómica. Pode haber concellos que exixan tamén un informe técnico de grado de conservación, de accesibilidade e de eficiencia enerxética a edificios con menor antigüedade de 50 anos. Pode ser de 30 anos. Ata 30 anos xa é obligatorio se o Concello considera oportuno. A Comunidade Autónoma o que si exixe é que, en todo caso, edificios adicados a residencias que teñan 50 ou máis anos necesitan ese certificado de acreditación de estado de conservación, eficiencia enerxética e accesibilidade. Temos 120.000 inmobles en Galicia que entran dentro de esta obriga. Unhas 300.000 edificacións de 50 ou máis anos de antigüidade, das cales serían 120.000 residencias colectivas, que son as que acabo de referir. Estos son, insisto, edificios de máis de 50. Se pode baixar edificios de máis de 30. Eso xa lle corresponde aos concellos tomar esa decisión. Evidentemente, non é necesario inscribir os edificios que teñan unha declaración firme de ruína, evidentemente, ou aqueles que xa conten con un certificado de inspección técnica de edificación. Recordarán que era a norma anterior, pero se teñen unha certificación técnica de edificación, o único que teñen que facer agora é axuntar tamén a unha certificación de accesibilidade e de eficiencia enerxética, porque a normativa europea exixe, a partir de agora, estas tres: estado de conservación, accesibilidade e eficiencia enerxética. De momento só pedía o estado de conservación, agora se amplía a estes dous parámetros. Isto evidentemente é importante porque temos que manter a conservación dos edificios para non ter determinados problemas ás veces que se producen no parque inmobiliario da Comunidade Autónoma. O prazo é dun ano, dende que o edificio alcance antigüidade de 50 anos. A vixencia do análise será de 10 anos. Por tanto, unha vez inscrito no rexistro, con este informe, ten un prazo de 10 anos de validez que hai que volver cada 10 anos a pasar a ITV dos edificios con máis de 50 anos. O Instituto Galega de Vivenda solo habilitará dúas aplicacións informáticas para axudar os propietarios dos concellos, e isto vai ser importante como instrumento de planificación das políticas de vivenda no Concello e da Xunta, sobre todo desde o punto de vista de rehabilitación. Pensamos que unha norma útil exixe un esforzo, pero en beneficio da seguridade dos propios propietarios e inquilinos que viven no edificio, e, por suposto, tamén en beneficio da seguridade de todos os cidadáns que pasan por debaixo do edificio ou que deambulan pola zona. Dos acordos en materia económica. Adicamos 13,8 millóns de euros para investimentos na industria forestal galega, que mobilizará un total de 40 millóns de euros coa cofinanciación privada. Cales son os obxectivos? Investimentos para a industria de primeira e segunda transformación e para a industria do contract. Tamén para a formación do persoal destas industrias. Hai tres ordes de convocatoria. Unha, 11,3 millóns de euros para financiar o 40% de investimentos ata 150.000 euros por beneficiario para axudas en tecnoloxías forestais, procesado, movilización e comercialización de produtos forestais. E outra de 2 millóns de euros para valorización e innovación e mellora das PEMEs de segunda transformación e das PEMEs que se dedican ao sector do contract, ao sector das tiendas, dos hotéis,
en definitiva, todo o sector interior dos edificios. Pensamos que chegaremos a 165 empresas, a unos 1.500 profesionais, porque dedicamos €500.000 para a formación de esos profesionais. Cada asociación que imparta cursos para profesionais pode chegar ata unha subvención de €120.000. Pois ben, estamos convencidos de que esta industria cada vez é máis potente. Neste momento está pasando un momento difícil polo parón hoteleiro e polo parón das tendas físicas das grandes cadeas de comercio, pero o certo verdad é que seguimos sendo dos mellores no sector contract do mundo e, por tanto, sairemos cando empece a relanzarse a economía española, europea e mundial. Pasamos aos dos últimos asuntos. Como lles indicaba, vamos a destinar €72 millóns para formación a desempregados, un 3,3%. Isto é o total do ano 21 e agora activamos €44,3 millóns. €44,3 millóns para 16.000 persoas en desemprego que podan optar a 1.100 cursos, algún de estos 1.100 cursos que poñemos a disposición para mellorar a súa inserción laboral. Facemos unha aposta importante. É certo que no ano 20, como recordarán, como consecuencia da pandemia e de moitos meses en estado de alarma, pois tuvemos menos demanda. Pero vamos a intentar recuperar para o ano 21-22 o presuposto se incrementa un 23%. O número de alumnos un 40%, 5.800 alumnos máis. E o número de cursos un 38%, 300 cursos máis. Neste mes serán publicadas as convocatorias de axudas e estarán abertas a centros de formación acreditados. Vai haber novidades. Vamos a apostar máis por as aulas virtuais, polo impulso a teleformación, sobre todo no caso de persoas cuarentenadas, no caso de que aínda as haxa. E un colectivo prioritario, sin duda, serán os traballadores afectados polos ERTES, os traballadores afectados pola suspensión de contratos e traballadores afectados por reducción de xornada. Por tanto, estes €44 millóns para os 16.000 empregados teñen un foco directo en persoas en ERTES, en reducción de xornada ou en suspensión de contrato. Non son parados en senso estricto, pero hai un risco evidente de incremento de paro nestos traballadores. Vamos tamén a potenciar a formación dirixida a persoas con discapacidade. Despenderemos certificados profesionales de validez nacional, por tanto, isto non é un cursiño, nin é un diplomiña que poñemos por aí. Isto habilita a un oficio e habilita a unha profesión con carácter nacional e o 50% do orzamento financiará a formación en competencias clave. Volvemos outra vez ao metal, o naval, a automoción, a competencias digitais e a construcción. Estamos vendo como a construcción ten gravísimos problemas de falta de persoal. Non hai persoal no ámbito constructivo en Galicia. Non hai pladuristas, non hai albañiles. Hai unha enorme dificultad para conquerir personal e a construcción vai a ter un enorme demanda nos próximos meses como consecuencia de que unha das accións do sector público vai a ser a construcción e no caso da Xunta de Galicia as licitacións que estamos facendo de hospitais, de centros de saúde, de remodelación e ampliación e planes directores dos mesmos, así como de colexios e outras infraestructuras van a ter un pulo enorme a construcción de obra civil na comunidade autónoma. Os cursos poderán solicitar a través de calquera oficina de emprego da comunidade autónoma ou a través do portal emprego.xunta.gal. E, por último, nos vamos ao emprego público. Falar de sanidade, de educación, de servizos sociais, de asistencia tributaria é falar de persoas, é falar de empregados públicos. Se está dando unha serie de coincidencias. Primeiro, durante algúns anos tuvemos topadas as ofertas de emprego, non podemos sacar en ningún caso nin siquiera as vacantes. Despois se está dando un porcentaxe de xubilacións como consecuencia da estrutura etaria do emprego público da comunidade autónoma. Se está dando un incremento da demanda no sector sanitario e no sector sociosanitario e todo isto nos leva a ter unha potente oferta pública de emprego do ano 21 que chega aproximadamente a algo máis de 4.300 prazas. Pois ben, no eido sanitario
facemos o que podemos, non podemos convocar máis. Convocamos o 110% das vacantes. Volvemos a agotar a taxa máxima de reposición, que é o 110%. Temos máis vacantes, pero só nos deixan sacar as vacantes que se producen o ano anterior, máis un 10%. Pois agotamos o 110% e volvemos outra vez a solicitar ao Goberno Central que se sente a escoitar. Isto non é unha costa que se ocurre os presidentes autonómicos que queramos gastar diñeiro, queremos aforralo. E ademais queremos emprego estable. E queremos disminuir a concatenación de contratos. E queremos dar un maior emprego con vocación de permanencia porque melloramos o servizo público. Por tanto, nos gustaría sacar máis plazas, pero sacamos as que estamos habilitados para isto. Desas 1.215 plazas de personal sanitario, 65 corresponden ao personal médico, dos cuales 60 son médicos de primaria. En maio tomarán posesión 254 médicos de atención primaria que veñen da oferta pública anterior. E este ano salen no mes de outubro 983 plazas de médicos especialistas que veñen da oferta pública anterior. Por tanto, a oferta pública do ano 21, considerando estos contextos de que o ano pasado fixemos un enorme esforzo en personal médico, tanto de primaria, con 254 novos médicos de primaria, como de hospitales con 983, agora sacamos 65 máis, que é o máximo que podemos sacar, considerada as xubilacións máis o 10%. 686 será personal sanitario, basicamente personal de enfermería, 604 personal de enfermería, das cuales 44 son enfermería especializada, saúde mental, familiar, comunitaria, pediátrica, obstétrico-xinecolóxica, 5 técnico superior de dietética, nova especialidade, etc. E as 452 restantes é personal de xestión de servicios, 220 plazas de celador, 155 de auxiliar de función administrativa, 18 traballadores sociais. Reservamos 61 plazas para persoas con discapacidade e 25 para persoas con discapacidade intelectual. Ademais diso, sacamos 12 plazas para computar estas 1.215, 12 plazas do ámbito da saúde pública. Concretamente, 13 plazas de inspector médico, 6 de farmacéutico, inspector de saúde pública e 3 de subinspector sanitario. Dende o ano 12, levamos ofertadas 8.112 plazas no ámbito do Servicio Galego de Saúde. Todas as que legalmente nos deixan. E nos gustaría sacar máis plazas no sector sanitario. Volvemos a insistir, a incidir, e, por lo tanto, sería bo falar en serio deste tipo de cousas e non botarlle a culpa os que teñen que facer contratos temporais porque non lle deixan facer contratos con estabilidade. Pero así está a situación neste momento na función pública española. No ámbito da Administración Xeral, pactamos con Comisións Obreiras e UGT unha oferta pública de emprego de 1.491 plazas. 1.006 de acceso libre, dentro desta está 155 do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, 322 de promoción interna e 163 de funcionalización do personal laboral. Esta convocatoria tamén podría ser maior, pero volvemos outra vez a estar topados coa autorización por legislación básica na Lei de Presupostos do Estado. Destas plazas, destas 1.491, como digo, 1.006 son de acceso libre, das cuales ofertamos 140 plazas de auxiliares de clínica, 101 plazas de axentes técnicos facultativos, de especialidade de xardín de infancia, 28 de educadores no ámbito da política social, 19 de enfermería tamén nestos ámbitos. Tamén sacamos, podemos darlle despois todas as plazas, se ustedes o consideran, corpos especiais, por exemplo, sacamos inxeneiros superiores 45 plazas, inxeneiros medios técnicos 46, arquitectos 2 plazas, biólogos e químicos 34 plazas, 16 plazas para o Antega, 19 da escala de finanzas da Comunidade Autónoma, 4 da escala de letrados,
77 prazas do Corpo Superior Grupo A, 79 do Corpo de Xestión A2, 51 prazas do Corpo Administrativo, 62 do Corpo Auxiliar, 46 personal subalterno. Destas 46, 39 son personal de recursos naturais e forestais. Bueno, isto é un pouco, podemos darlle despois detalladas as prazas por categorías. Sacamos 322 prazas todas estas prazas ni que dicir teñen que van por concurso oposición. Outras 322 de promoción interna para funcionarios que queran pasar de grupo, tamén por concurso oposición. E funcionarización voluntaria, 163 prazas, estas non teñen carácter competitivo, e pasar da situación de laboral a funcionario, e levamos unha demanda enorme. O 95% do personal laboral quiso funcionarizarse. E isto é, creo, os últimos flecos de esa oferta que fixemos para cumprir o programa electoral. E, por último, na educación. O Conselleiro de Educación informou o Goberno que trasladará á Mesa Sectorial de Sanidade unha convocatoria de oferta pública de emprego ao redor de 1.600 prazas. Como saben, temos que executar este ano, durante o mes de xuño e xullo, as 3.654 prazas da oferta pública de emprego de educación do pasado ano. Por tanto, estas 1.604 as vamos a facer o próximo ano, porque non hai tempo material para volver a constituir tribunais distintos e para poder empezar o curso con normalidade. Lamentablemente, a pandemia, a petición dos sindicatos e de outros colectivos, nos obrigou a non celebrar a oferta pública de emprego e agora temos algunha tensión desde o punto de vista anual. En todo caso, 3.654 plazas se cubrirán este ano e 1.604 se convocan este ano para a oferta pública de emprego siguiente. Sumando estas plazas, en 2 anos no ámbito educativo sacamos 5.258. Por tanto, seguimos sendo da comunidade autónoma con menor porcentaxe de interinos no sector docente, no sector sanitario e no sector da administración xeral. Creo que tamén isto é importante desde o punto de vista de compromiso sindical. Pois ben, vamos a abrir a administración a novos folgos, a novas enerxías, a personal máis xoven, a personal que sae das universidades, dos centros sanitarios, da formación profesional, etc. Vamos a intentar rexuvenecer a Administración Autonómica Galega, que é unha administración xoven, pero que xa os primeiros, os segundos xeracións que entraron na administración cando empezou a constituirse, empezan xa a cumprir a idade regulamentaria para deixar oco a nova enerxía funcional e de emprego público na Administración Autonómica. Mais nada, si quedo a súa disposición se hai alguna cuestión. Sí, buenos días. ¿Qué previsión tienen para ir levantando las restricciones en los próximos días? Gracias. Mire, como viene siendo habitual, el planteamiento de la comunidad autónoma es un planteamiento previsible. Llevamos trabajando un año y en este momento pues, vamos a ver cómo acabamos al final, pero la responsabilidad de los gallegos y el acierto del personal sanitario y el rigor y la independencia del comité clínico acredita que, a pesar de ser una población envejecida, más que la media de España, Galicia es la comunidad autónoma con menor porcentaje de mortalidad de toda la península ibérica. Creo que no es un mal planteamiento. Por tanto, el comité clínico, que se reúne 2 veces a la semana, la próxima semana, el próximo martes, ya va a tener doble información. Una información de cómo ha finalizado el impacto de la movilidad y el incremento de integración social de la Semana Santa. 8, 9, 10 días después de finalizar la Semana Santa, vamos a tener ya un contexto más concreto. Y en base a esa situación, pues evidentemente vamos a tomar decisiones al respecto. De momento, la situación está estabilizada. Tenemos prácticamente un día arriba, un día abajo, la misma situación que teníamos antes de Semana Santa. Es verdad que hay ayuntamientos que estaban mejor y que ahora están un poco peor. La ciudad de Coruña estaba peor y ahora está mejor. La ciudad de Vigo estaba mejor y ahora está peor, pero en todo caso dentro de un contexto razonable y admisible. Y con esos datos pues haremos el análisis correspondiente y espero que el miércoles día 14 podamos
concretar cuál es el nuevo estatus que vamos a plantear en la comunidad autónoma. Hay riesgos, evidentemente, nuevas cepas, la incertidumbre de cómo vamos a gestionar a partir del 9 de mayo, algunas incertidumbres como la que hemos visto ayer en cuanto a la frecuentación y población diana de vacunas. En fin, tenemos todavía incertidumbres que tenemos que gestionar. Pero, en fin, por hacérselo corto, el día 14 yo creo que vamos a poder concretar si Galicia puede seguir abriendo o Galicia se mantiene estable o, por el contrario, en algunos lugares podamos hacer algún ajuste. Yo, con los datos que tengo, una vez ya finalizado el miércoles, el día de ayer, creo que la estabilidad es una tónica que probablemente se mantenga, pero, insisto, no significa que en todos los ayuntamientos con la misma intensidad. Sí, presidente, boa tarde. En relación á Lei de Saúde, entendo polas súas declaracións que todavía non se formalizou o paso de xudicialización que anunciou o Goberno Central. Facía referencia á conversa que mantivo o vicepresidente da Xunta con Iceta na pasada xornada. Quería saber se houbo boa recepción por parte do Goberno estatal a sentarse a negociar coa Xunta sen chegar a esa xudicialización a que vostede facía referencia, eso en canto á Lei de Saúde, e despois, en referencia á situación da vacina de AstraZeneca, xa que se está xerando, digamos, entre a ciudadanía pois unha especie de medo ou de incertidumbre. Quería saber se na Xunta se avaliou a posibilidade de que facer se hai algunha desas persoas de colectivos non esenciais, fundamentalmente menores de 60 anos, que recibiron a primeira dose, que soliciten recibir unha segunda, dado que se trata, digamos, dunha vacina que está autorizada pola Axencia Europea do Medicamento. Grazas. Ben, vamos a ver en relación coa lei. Nos o que pedimos é que non boicoteen a lei, simplemente polo feito que o Goberno Central non quiso facela. Se o Goberno Central non quere facer unha lei para xestionar a pandemia a nivel nacional, que non boicoteen unha comunidade autónoma que está convencida que esa lei é non solamente oportuna, senón que, na nosa opinión, é imprescindible. Que non se boicotea a lei, que se mire con rigor, e nós estamos a disposición de sentarnos artigo por artigo para avaliala. O informe do Consello de Estado é un informe bastante de acordo coa o análise que fixo a asesoría xurídica. En fin, nós estamos bastante satisfeitos con ese informe. O Consello de Estado, cando se lle pide un informe preceptivo antes dun recurso de inconstitucionalidade, o único que pode dicir se é inconstitucional ou non é o Consello de Estado, é o Tribunal Constitucional. Ademais, volvería a chover sobre mollado. Recordo na legislatura primeira cando fixemos un listado de medicamentos que íbamos a financiar con prioridade. Nos levaron ao Tribunal Constitucional. Nos denunciaron ante o Tribunal Constitucional. E ganamos a sentencia ante o Tribunal Constitucional. Esta sería a segunda vez que nos denuncian por xestionar con rigor as competencias sanitarias. Xestionamos con rigor as nosas competencias de prescripción farmacolóxica e seguimos insistindo que esta lei é unha lei rigurosa. Esta lei se está tramitando parecido no Parlamento Vasco, onde o Partido Socialista de Euskadi forma parte co PNV do Goberno. É sorprendente que o Partido Socialista en Euskadi este aprobando unha lei similar á galega e o Partido Socialista en Madrid este recurrindo á lei galega cando é similar ao proxecto de lei vasca. Pedimos un pouco de sosiego, tranquilidade. Vamos a coñecer con exactitude esta lei. Sobre o contacto co ministro Iceta, este contacto, teño que decir, circunscribilo, eu solicitei ao ministro Iceta, ademais de falar con el en conversa telefónica para felicitarlo polo seu nomeamento, e solicitei formalmente unha comisión mixta de transferencias para tratar dous temas: a transferencia da P9 e a xestión do réxime marítimo terrestre, é dicir, a xestión das costas. E contestou a esa carta dicíndome que estaba a disposición para avaliar esos asuntos. Onte o vicepresidente lle concreta que non só queremos avaliar esos dous asuntos e outras cuestións de transferencias competenciais, senón que, ademais, necesitamos empezar polo primeiro, que é facer unha comisión mixta para avaliar a situación da Lei de Saúde. Por tanto, non houve unha conversa con o ministro Iceta e entre o vicepresidente primeiro. Houve unha carta que trae causa da conversa anterior e da carta anterior que mantiven eu co señor Iceta. En relación con AstraZeneca,
Os medicamentos teñen efectos secundarios? A resposta é que sí. Hai moi poucos medicamentos que non teñen efectos secundarios. Dende unha aspirina, en persoas con dificultades de estómago, unha aspirina reiteradamente consumida por algunhas persoas con úlceras, etc., poden provocar, sin dúbida, problemas non menores. Por tanto, quen ten que concretar e quen fai a ficha de un medicamento? A Axencia do Medicamento. Xa sexa a Axencia Europea do Medicamento e a Axencia Española do Medicamento. A Axencia Europea do Medicamento ten aquí unha relevancia especial porque as vacinas están sendo mercadas con compra centralizada por as autoridades europeas. E a Axencia Europea do Medicamento aconsella seguir utilizando a vacina de AstraZeneca. E, na nosa opinión, sigue sendo moito máis seguro para a saúde e para a vida das persoas a dispensación da vacina AstraZeneca que un contagio pola COVID-19. En este contexto nos temos que mover. Sabemos que un contagio coa COVID-19 pode producir e produce mortes. 2.300 en Galicia, 100.000 en España. E, sin embargo, a vacina AstraZeneca se está estudando si determinadas mortes que se produciron no mundo teñen unha relación directa coa vacina ou non. O que está claro, polo menos ata o día de onte, é que as persoas de menos de 60 anos, maioritariamente mulleres, debe de valorarse si esa vacina pode producir algún efecto secundario adicional. Se conoce cal é a sintomatoloxía que pode producir esa vacina e ante unha determinada sintomatoloxía, como un dor ou insuficiencia respiratoria, etc., automáticamente está os servizos sanitarios para poder atender a esas persoas. Nós, polo que me dixo o conselleiro, non necesitamos segunda dose de vacina AstraZeneca ata a principios do mes de maio. Por tanto, o que vamos a facer agora é vacinar a todas as persoas de máis de 60 a 65 anos coa AstraZeneca, de acordo coas recomendacións da Axencia Europea de Medicamento, e persoas de menos de 60 anos non as vamos a vacinar, e as persoas de menos de 60 anos vacinadas con AstraZeneca que están pendentes da segunda dose, eso, polos datos que temos, non vamos a ter esa necesidade ata principios do mes de maio. Vamos a ter 2 semanas, longas, 3 semanas, para ver cal é a posición da Axencia Europea de Medicamento. Pode ser unha posición favorable á segunda dose, pode ser unha posición favorable a outra vacina, ou pode ser unha posición favorable incluso a manter con unha única dose, porque o nivel de inmunidade parece ser que está no entorno do 70%. Pero, en definitiva, en Galicia, o caso concreto galego, pola información que temos, a segunda dose non será necesaria en persoas de menos de 60 anos ata os primeiros días do mes de maio. Temos tempo, por tanto, para avaliar e tomar esa decisión. Boas tardes. Queríalle preguntar si lle preocupa a vostede a posibilidade de que haxa obras de artistas tan importantes como Maruja Mayo e Luisa Seoane no mercado da arte que están cuestionadas por expertos a súa autoría. E, en segundo lugar, queríalle preguntar tamén, onte a conselleira do Mar falou de que se recorrera a Lei de Cambio Climático se se aproba tal como estaba redactada ata o de agora. Quería preguntar por que vía pensan recorrer ante o Constitucional se non hai unha invasión de competencias autonómicas. Se van recurrir ao Grupo Popular no Congreso ou como? Por que vía o vamos a hacer? Gracias. Vamos a ver, en relación coa primeira noticia, seguimos con moito interés, moi especialmente na Consellería de Cultura, informacións que se están publicando en relación con presuntas falsedades e presuntos fraudes. Evidentemente que nos preocupa adicionalmente que se produza en Galicia e nos preocupa aínda máis si se trata de artistas galegos como Luis Seoane ou outros. Por suposto que nos preocupa e entendo que eso ten que seguir os trámites xudiciais correspondentes e cando se nos pide, se que aínda se nos pediu información ou opinión ou perito, pois estamos a disposición das persoas ou das entidades que nos lo soliciten. En relación coa Lei de Cambio Climático, non será por non falalo. Aquí sí que falamos, aquí sí que nos sentamos,
E aquí mandamos propostas, mandamos informes de asesoría xurídica, pedimos informe ao Consello Consultivo, remitimos o informe do Consello Consultivo. Eu mesmo me reunín coa vicepresidenta cuarta do Goberno. A Conselleira de Medio Ambiente reunirse coa vicepresidencia cuarta do Goberno e co secretario de Estado de Costas. Levamos meses intentando convencer o Goberno Central de non aplicar e non aprobar o artigo 18 da Lei de Cambio Climático. Ademais, remitimos máis de 100 propostas en relación a esa lei. A comunidade autónoma máis impactada por esa lei é Galicia. É a comunidade autónoma con máis costa de España, máis kilómetros de costa, e a comunidade autónoma cun sector mar e industria máis potente da Unión Europea. A nosa arquitectura tradicional ten unha relación directísima cos núcleos costeiros. Temos centenares de edificacións de arquitectura tradicional galega afectadas pola lei de costas, pero non solamente instalacións industriais, senón tamén instalacións das propias vivendas da nosa xente, instalacións de centros públicos, xa sexan colexios ou centros sanitarios. Pedimos un pouco de respeto en relación coa construcción costeira galega. E non estamos falando de salvar hotéis, nin de salvar complexos inmobiliarios. Estamos falando de que se nos deixe vivir e que se nos deixe traballar. Isto é o que estamos falando e creo que non é pedir moito. Modalidade do recurso de inconstitucionalidade? Pois vamos a ver exactamente cal é o procedimento, pero nós, o Consello Consultivo advirte de posible inconstitucionalidade da lei e a asesoría xurídica da Xunta reincide na posible inconstitucionalidade da lei de costas. Na lei de cambio climático, exactamente, porque a lei de costas intentaron reformala e posteriormente deixaron sin efecto a reforma e agora se mete de unha forma absolutamente impropia por unha lei que se ven a chamar de cambio climático que ten unha parte clarísima de modificación da lei de costas, o cual non parece moi razonable. Sí, presidente. Pide que se convoque a conferencia de presidentes autonómicos o declaro estado de alarma. Quería preguntar que proporía Galicia ou que levaría a Galicia a esa conferencia. Por exemplo, Andalucía está plantexando que se emplee un mes o estado de alarma, é unha opción que se pon sobre a mesa. Sería saber que tipo de proposta podería levar a Galicia. E despois, por outro lado, tamén xurdiron voces, mesmo de Andalucía, comentando que podría chegar un momento en que algunhas comunidades ante os problemas coas vacinas opten por, digamos, ir polo seu lado e adquirir por conta propia vacinas ou outros antídotos que de momento non se están empregando. Grazas. O primeiro que nos levaríamos, como se pode vostede imaginar, é o respeto polas competencias en materia de sanidade da Comunidade Autónoma Galega. É o respeto por unha lei aprobada no Parlamento de Galicia con informes de todos os consellos consultivos e de todas as áreas xurídicas da Administración Autonómica. E, por tanto, paralizar o recurso de inconstitucionalidade, sentarnos, se hai dúbidas por parte do Goberno Central, e avaliar como podemos resolver esas dúbidas. Eso sería o primeiro, porque, polo menos, teríamos unha lei. Teríamos unha lei e en Galicia o vacío que se podía producir e que se vai a producir seguro como consecuencia da finalización do estado de alarma, quedaría parcialmente resolto coa Lei de Saúde Pública actualizada co apartado da xestión da pandemia. Esa é a primeira cuestión que levaría a Comunidade Autónoma. A segunda cuestión que levaría a Comunidade Autónoma é un análise da xurisprudencia dictada en determinados tribunales superiores de xustiza sobre determinadas decisións de presidentes autonómicos que foron deixadas sin efecto polos tribunais. Como é compatible eso ante a ausencia de unha legislación sanitaria específica e ante a ausencia de un estado de alarma? E, en terceiro lugar, que o Goberno nos acredite realmente cal é a previsión de vacinas para que podamos saber como podemos estar e canto tempo debemos de estar todavía sin inmunidade de rebaño xestionando sin ningunha normativa específica unha pandemia. Este tipo de cuestións, as tres que acabo de anunciar, creo que son o suficientemente importantes, non solamente desde o punto de vista sanitario, que por suposto, senón desde o punto de vista económico. Canto vale o peche perimetral
diario de cada comunidade autónoma. Como impactan no sector turístico, agora que empeza a primavera e o verán, o feito de que ningunha persona poda sair dunha comunidade autónoma e irse a outra. Que ocorre a partir do 9 de maio en relación co peche perimetral? Automáticamente entendemos que queda sin efecto. Si queda sin efecto, quere dicir que calquera persona se pode mover de unha comunidade a outra con independencia de que unha comunidade autónoma este en risco alto, ou con independencia que unha comunidade autónoma teña pechado algúns concellos por risco alto desos concellos, non poden salir do concello, pero poden vir de calquer outro lugar de España ou de calquer outro lugar da Unión Europea. Que pasa cando un presidente decide pechar un determinado sector? Que pasa cando un presidente considera que nun concello cun índice de 1000 de incidencia nos últimos 14 días considera que se deben de pechar non solamente a hostelería, senón outros sectores económicos, e que se debe de reducir a mobilidade, non solamente a mobilidade ordinaria, senón pechar colexios, pechar... Bueno, todo este tipo de cousas, algunhas delas as podemos facer sin dúbida, como pechar un colexio, pero hai outras que temos serias dúbidas. E vendo a xurisprudencia de algúns tribunales de xustiza, se acredita que hai unha xurisprudencia contradictoria. Por tanto, esta situación de indefensión dos presidentes autonómicos, creo que ben vale a pena reflexionar sobre ela. E que pasa se un presidente autonómico nestas condicións dice que non se xestiona a pandemia? Por tanto, creo que este tipo de cuestións nun Estado descentralizado como o noso, si somos nós os responsables da xestión da pandemia, se debe de contar antes de seguir nunha escapada en solitario, deixando os responsables nunha situación de unha enorme indefensión. E nós o único que queremos é útiles os veciños de Galicia e, por suposto, o resto dos españoles. Cal era a segunda, perdón? Sí, vamos a ver. Onte me pronunciei ao respecto, sigo pensando o mesmo, non? As vacinas teñen que estar autorizadas pola Axencia Europea de Medicamento. Os fármacos que en outros países podan estar no mercado que non teña o visto prazo da Axencia Europea de Medicamento non se poden comercializar, nin moito menos se poden dispensar na Unión Europea. Ademais, da Axencia Europea de Medicamento é necesario o visto prazo da Axencia Española do Medicamento. Por tanto, a primeira cuestión é mercar fármacos fora da Axencia Europea de Medicamento non é posible. A segunda cuestión, no caso de vacinas que podan estar autorizadas pola Axencia Europea de Medicamento e que unha comunidade autónoma pois poda pensar en adquirir esas vacinas que o Estado non as adquire porque non adquire a Unión Europea, pois eu, dende logo, me parece que é unha decisión de enorme calado que debe de ser avaliada no Consello Interterritorial e que debe ser avaliada nese contexto. Entendo perfectamente que haxa presidentes autonómicos que ante incertidumes, incertezas, contradiccións, avances de datas que despois non se producen, pois teñamos a tentación de buscar e solucionar estes asuntos con maior rapidez. Pero antes de tomar unha decisión desta natureza, convén, na miña opinión, ser moi reflexivo e avaliar as consecuencias de ir cada un pola súa parte, porque entón podemos producir unhas tensións no suministro de vacinas non menores. Sí, bons días. Queria preguntar, porque sempre fai referencia que hai que ter unha previsión de fondos en vacinación, e como é posible que, segundo os datos do Estado, nos últimos días, nos últimos 5 días, Galicia este a cola en vacinación a nivel do Estado, non? Incluso provocándose caos como tuvo lugar outro día en Santiago. E unha segunda cuestión relativa a un lume que tivo lugar outro día antes donte no Couré, que foi provocado por unha queima da UME que se descontrolou, parece que unha queima que lle pedira a Xunta que o fixera. Quería saber se vai haber algún tipo de sanción a UME ou a propia Xunta por esta queima incontrolada, como pasa noutras ocasións. Gracias. Vamos a ver, en relación con esa queima, teño que dicirlle que non teño esa información que vostede... Non coñezo o feito que vostede me traslada, por tanto, lamentablemente non podo pronunciarme sobre un feito que descoñezo. Pero
supoño que lle daremos a información que vostede solicita falando coa Consellería correspondente porque é o que toca. Sobre o que vostede califica de aglomeracións, bueno, creo que están dadas todas as respostas. A xornada de vacinación masiva con carácter xeral eran 14 puntos de vacinación. Transcurriu con normalidade nos interiores dos recintos en todos os lugares. Concretamente, no exterior do recinto, concretamente en Santiago, na Cidade da Cultura no Gallás, efectivamente se produxeron colas derivadas de distintas situacións. Algúnas delas, como se dixo por parte da Consellería, personas que nin siquiera estaban citadas, ou personas que pensaban que chegando antes lle iban a dispensar a vacina antes, cando todas as persoas van cunha hora exacta para vacinarse. E probablemente pois, con algún atasco ou atranco que se produxo nos primeiros momentos por parte dos servicios informáticos que estaban regulando as horas milimetrades, minuto a minuto, das persoas miles que estaban nesa zona. Evidentemente, tomamos nota dos problemas no caso de que sexan problemas solucionables, e algún deles si o son, e os días seguintes, polo que vimos, a pesar de que estaban chamadas 55.000 personas, en 2 días, creo que o notable é unha nota que a maioría das persoas que se vacinaron lle daría aos servicios sanitarios galegos, e algúns deles probablemente unha nota un pouco mellor. O que sí me gustaría era aproveitar a súa pregunta para facer un chamamento para que as persoas non acudan con anterioridade a vacinarse. As persoas saben perfectamente onde teñen que vacinarse e o horario. Con que acudan con 10 minutos antes dese horario e estén na porta, terán a súa vacina con menor tempo de espera, con menores colas e con menor atasco, porque esa hora é a hora que un personal está esperando a ese paciente para dispensarlle a vacina. Nin por chegar unha hora antes, nin por chegar 2 antes, nin por suposto ir sin cita, vamos a conseguir mellorar o sistema de vacinación, en ningún caso. Taxa de vacinación. Bueno, non sei os datos que manexa vostede, pero os datos que manexa o Estado e os que vexo, Galicia está de terceiro ou de cuarta. De cuarta. Bueno, non sei. Claro. Nós temos unha población maior de 80 anos moi superior ás comunidades autónomas con menos poboación. Primeira cuestión. Por tanto, temos máis persoas a vacinar que outras comunidades. Cando cheguemos a xóvenes será outra cousa. E, en segundo lugar, hai unha cousa que é fundamental. Nos o estamos explicando. A pregunta que fixo a compañeira súa en relación coa segunda dose da AstraZeneca. Que ocurriría se chegado o día 21 en Pfizer non temos vacinas? Que ocurriría? Rotura de stop, non podemos vacinar. O que ocurriría se chegada a semana X na vacina de Moderna, non temos stop. Por tanto, nós guardamos un 23, un 25, un 26, un 27% de vacinas sin dispensar, por criterio de prudencia. E vamos a seguir facendo así. Se hai comunidades autónomas que non guardan esos depósitos, pues, bueno, esa é unha responsabilidade de cada servicio de saúde. Nós pensamos que temos que ter unha despensa ante eventualidades, sobre todo porque, mire, non sabemos as vacinas que nos van a chegar a principios de cada semana. Esta é a planificación. De AstraZeneca, ahora se vai a caer en abril o número de vacinas que van a chegar. Sin embargo, cando temos vacinas, montamos automáticamente unha dispensación masiva. 55.000 personas en 2 días. AstraZeneca. Agora, a partir de hoxe, 90.000 personas de 79 a 75 anos. E as dispensamos de forma inmediata. Insisto, isto non é un problema de velocidade na vacinación, é un problema de doses. E un problema, por suposto, de que non vamos a romper os stocks simplemente para adiantar unha posición. Eso non o vamos a facer porque non creemos neso. Creemos nas vacinas ben postas con unha reserva mínima e evitar, por suposto,
as aglomeracións que se poida, se é posible vacinar nos minutos posteriores ou no minuto que cada paciente ten sinalado na súa cita. Comprenderá que non é fácil, Dicía unha persona que vamos a poñer a vacina ás 17:15 e que ás 17:18 este vacinado e despois teña que esperar os 15 minutos normales que espera a xente por se acaso hai algún tipo de interacción inmediata. Eu, dende logo, estou moi satisfeito como van as vacinas e do personal sanitario e do personal de enfermería excelente que temos facendo un traballo de unha enorme responsabilidade, cun enorme cariño para os pacientes e unha enorme profesionalidade nos seus traballos, que, insisto, algún día deberemos de recoñecerlo. Moi ben. Sí, presidente, temos dous compañeiros que queren preguntar telemáticamente. Ángel Vila, de Metropolitano. Hola, boas, escoítase? Sí. Perfecto. Eu teño dúas preguntas. A primeira vai en relación a ese novo estatus do que falaba que se decidirá no Comité Clínico na vindeira semana. Quería saber se estará sobre a mesa o fin do toque de queda ou o cambio do toque de queda, o cambio do toque de queda para as 23 horas e o fin, neste caso sí, do peche perimetral ou se esperará que decaia co fin do estado de alarma. En segunda cuestión é en relación ás mascarillas. Despois do decidido polo Consejo Interterritorial, quería saber que pasará en Galicia con aquelas persoas que fan deporte ao aire libre e non levan a mascarilla. Serán sancionados ou non? Gracias. Ben, vamos a ver, sobre a mesa estará un axuste no toque de queda. A resposta é que sí. Vamos a avaliar se é necesario ou se podemos pospoñer o toque de queda, que, como saben, en Galicia está ata as 22 horas. Por tanto, a resposta é que sí. Vamos a avaliar eso, tomaremos unha decisión ao respecto. Sobre o peche perimetral tamén, por suposto, estará sobre a mesa ese peche perimetral. Pense que o peche perimetral non só depende da comunidade autónoma en sí, senón que depende da situación de risco de outras comunidades autónomas, cantas comunidades autónomas son, etcétera, etcétera. Depende tamén, aí somos respetuosos, da opinión dos colegas no Consello Interterritorial. Pero sí, esas dúas cousas serán avaliadas, sobre todo o toque de queda, que é unha competencia, digamos, exenta de efectos en outros territorios, vai a ser claramente avaliada no Comité Clínico. En relación co tema das máscaras e esta incertidume e estas contradicións que se produxeron, é curioso que un goberno de España lle pida a unha comunidade autónoma e a denuncia entre o Tribunal Constitucional cando acaba de sacar unha lei que no mesmo momento en que entra en vigor a lei se dá conta que cometeron unha serie de fallos de forma sistemática e continua e que hai unha serie de contradicións que hai que buscar elementos interpretativos para acordar cousas distintas das que a lei no sentido literal concreta. Home, moita calidade legislativa non parece que haxa. En moita exemplo e rigor a outras comunidades autónomas non parece que estén moi legitimados a solicitar. Nos onte falamos dese asunto. Nos agradecemos que o Ministerio aceptase a proposta de Galicia en relación coa máscara nunha praia ou nunha piscina cando se está tumbado sin interacción social a 1,5 metros de calquera outra persoa non convivinte, se acepta que esa máscara non se leve en ese momento. Sin embargo, tamén a proposta de Galicia e de outras comunidades se exixe que cando un se levanta e dá un paseo polo borde do mar ou pola praia, sí é necesario levar máscara. Entón, entra en contradición cun artigo da lei onde dice que para facer deporte non é necesario levar máscara, o cual é sorprendente, porque se unha persona que está nunha praia vai andando polo borde, necesita unha máscara, pero se vai correndo non necesita máscara. Comprenderá que, dende logo, nós non somos capaces de explicar eso. Por tanto, nós sí pedimos a asesoría xurídica si coas normas que nós temos podemos exixir a máscara para facer deporte, e a resposta é que sí. Vamos a exixir máscara para facer deporte cando o deporte se faga en contacto con outras persoas viandantes ou en contacto en zonas urbanas ou en zonas de aglomeracións.
porque non ten ningún sentido que para ir andando se necesita unha máscara e para ir correndo non se necesita máscara, non? Por tanto, a resposta é que sí, nos vamos a pedir esa máscara para facer deporte en zonas onde haxa persoas, aglomeracións, zonas urbanas, etcétera, etcétera, e por suposto nas playas. Pero, insisto, eu lamento profundamente esta situación e esta sorprendente discusión entre as autoridades sanitarias de España. Sí, y últimas preguntas que nos traslada Juan Malamed del Mundo. ¿Cree que la Unión Europea debería ampliar el catálogo de vacunas y negociar con Sputnik, como quiere hacer Alemania por su cuenta? Y si Sánchez debe presionar a la Unión Europea para aumentar al máximo las dosis por esa vía. Y, por otra parte, si le gustaría poder poner vacunas de AstraZeneca a la población por encima de 65 años. Vamos a ver, mi opinión personal es que España, en la situación en la que está, no puede oponerse a que la Agencia Europea del Medicamento no evalúe aquellos laboratorios que quieran someterse a evaluación para poder comercializar su vacuna en el territorio español y en el territorio de la Unión Europea. No estamos en situación para poder considerar que no necesitamos más vacunas. No, necesitamos muchas más vacunas. Necesitamos mucha más rapidez, necesitamos nuestra economía se ha desplomado y, por tanto, sea Sputnik u otra que acredite niveles de efectividad farmacológica, entiendo que debe de poder, ¿por qué no?, comercializarse en el ámbito de la Unión Europea. Esa es mi opinión personal como presidente de Galicia y como responsable último de los servicios sanitarios gallegos. La segunda pregunta, ¿qué era? La segunda pregunta es si le gustaría poder poner vacunas de AstraZeneca a la población por encima de 65 años. Sobre lo que me gustaría en un fármaco concreto, yo ahí, usted se puede imaginar que esa opinión personal no tiene ningún valor. Por tanto, yo lo que sí pido es que el mayor rigor en el menor tiempo posible. Estoy a favor de que ante cualquier eventualidad la prudencia es un buen consejero, pero llevamos ya varios meses hablando de este asunto y estamos dando una imagen ante los ciudadanos, ante los pacientes, ante la comunidad internacional, en mi opinión, bastante mejorable. Por tanto, por favor, analícese si hemos de cambiar la estructura etaria de la población y estamos convencidos de que 60 a 65 es correcto, todo parece indicar que de 65 hacia arriba también puede ser correcto. Pero digo, esto lo tienen que decidir las autoridades sanitarias, en ningún caso los políticos. Las vacunas son decisiones sanitarias, no decisiones políticas. Por tanto, a quien se le implementa una vacuna es una decisión sanitaria. Ahora bien, los responsables y los especialistas sanitarios tienen que trabajar al ritmo que la sociedad demanda, y en este caso demanda claridad y mayor celeridad en la toma de decisiones. Pero si es bueno o no, o si es oportuno o no a los mayores de 65 a AstraZeneca, a mí no me corresponde tomar esa decisión, ni siquiera dar mi opinión. Lo que sí digo es que en el Reino Unido no ha habido problemas al respecto y sí se han dispensado. Pero eso no es una opinión, eso es un hecho contrastado. Muy bien, pues muchísimas gracias. Seguimos en la siguiente.